benvidos e benvidas. Unha edición chea de entrevistas na que despedimos os compañeiros de sexto. Hola, Candela, que tal estás? Moi ben. Me alegro. Que foi o que máis che gustou deste curso? A excursión de fin de curso, ter a profe Luchi, E que plans tes para verán? ir á piscina, ir á praia, facer unha viaxe a Tenerife e non sei, e descansar. Moi ben. Lle mandas un mensaxe aos nenos do cole? Que estudiedes para o ano moito. Bo día, Lucía, que tal estás? Ben, Como che pareceu este curso? bonito. Que planes tes para facer en verán? Quedar con meus amigos, estudiar, ir pa casa de meus avós e xogar con miña prima. Mandamos un saúdo aos nenos do cole. Chao. Hola, Hola. que vas facer este verán? Ir a la piscina, á praia, estar con meus padrinos e disfrutar moito con meus amigos. Me alegro mucho. Que foi o que máis te gustou deste curso? Aprender, estar con meus amigos e xogar. Hola, Noa. Hola. Que foi o que máis che gustou deste curso? Estar tiempo con mis amigos. Que vas facer no verán? Ir a la playa y estar con mis primos. Bo día, Sofía. Bo día, Candela, que tal? Moi ben, que vas facer este verán? Vou ir á praia e facer algunha viaxe. Que é o que máis che gustou do curso? As excursión que fixemos e algunhas das actividades que hicimos en clase. Bo día, Eva, que tal estás? Ben, moi ben, encantada. Que che pareceu este curso? Ai, fenomenal, encantada. Me gustou moito este cole, os meus compis, e o meu alumnado tamén, moi contenta. E que planes tes para verán? Ai, mira, que verán, me vou a ir de vacacións, unha semaniña, tamén vou a facer moito deporte, que me apetece, relaxarme na praia, cociñar un pouco máis, e mellor. Bueno, xa pensar alguna cousinha de cara ao curso que ven, así planificar, ahora que xa comezo ben o cole, os meus alumnos, pois algunha unidade didáctica nova, interesante. E ler un bo libro. Sempre me compro ao principio de verán un libro así gordo, ese é o que vou a levar á praia. Mandamos un saludo aos nenos. Pois, e a que nenos? Todo cole ou solo sexto? Pois nenos, que teñades un bo verán, que descansedes, que veñades con forzas para setembro. Bicos. Que foi o que máis che gustou deste curso? A ver, o que máis me gustou deste curso foi compartir un ano máis de ciclo coa profe Lucía. Coa profe Lucía. Oh, que hermana. Hermanas. Coñecer o meu grupo, que é un grupo moi chulo, e ir de excursión con vos. Que planes tes para o verán? Descansar. Descansar, non teño ningún plan interesante. Se podes mandar un saludo pos nenos e profes do cole? Pois que teñades un bo verán, para os maiores que os vades, pois que vos vaya moi ben e teñades moita sorte e pouco máis, e que descansedes, que é importante. Abraci! Hola, Carlos, que tal estás? Bien. Me alegro. Que foi o que máis che gustou deste curso? Jugar los partidos. Vale. Que plans tes para este verán? Pues pasar Belforme, conseguir nuevas skins y que me den pavos. Vale. Mándalle un saludo aos nenos do cole. Hola. Hola, Valle, que tal estás? Bien. Que vas facer este verán? Bañarme en la piscina y a la playa de redes con mi amigo que toca el fagot y irme de viaje. Que che pareceu este curso? Muy bonito. Hai que mandarlle un saúdo ás nenos do cole. Pues que pasen muy bien las vacaciones
y que se baño mucho. Bos días, Eloi. Bos días. Que é o mellor deste curso? Aprender as leccións e estar con meus compañeiros. Que vas facer no verán? Xogar moito e de pasármelo ben. E agora, mándalle un saúdo aos nenos do cole. Que o pasedes moi ben neste verán. Bo día, Alicia, ¿qué tal? Bien. ¿Qué fue lo que más te gustó de este curso? Estar con todos. ¿Y qué vas a hacer este verano? Pues ir a la playa y tirarme 12 veces de bomba a la piscina. Guau. Bo día, Kesley. Bos días. ¿Qué tal? Ben, ¿Qué te pareceu este curso? moi ben. ¿Qué vas a hacer este verán? Xogar, meterme á piscina e a lo mellor viaxar. Vale. Mandámoslle un saúdo a todo o cole. Sí. Pasadeo moi ben e facede novos amigos. Hola Valeria, que tal estás? Moi ben. Me alegro. Que foi o que máis che gustou deste curso? Compartir momentos ca profe Luchi e aprender moitas cousas. E que plans tes para este verán? Ir á piscina, ir á praia e xogar cos meus irmás. Moi ben. Queres mandarlle un saludo aos nenos do cole? Que pasedes moi bo verán e que desfrutedes das vacacións. Hola, Roque, ¿qué tal? Bien. ¿Qué vas a hacer este verano? Ir a la playa. ¿Qué tal te pareció este curso? Bien. Bien. ¿Mandamos un saludo a los niños del cole? Sí. Hola Lucas, que tal estás? Bien. Me alegro. Que foi o que máis che gustou deste curso? Pues estar con todos mis amigos. Moi ben. E que vas facer en este verán? Pois voy a hacer moitas cosas e irme de viaje. Que guai. Lle mandamos un saludo aos nenos do cole? Sí? Hola, Gala. Bien. Que foi o que máis te gustou deste curso? Y a la playa y juguetes de cole. Y mándale un saludo a los niños del cole. Hola, Fanny, ¿qué tal estás? Bo día, Sara. Moi ben, gracias. Que foi o que máis te gustou deste curso? Bueno, pois normalmente o que máis me soe gustar do curso son as celebracións. Gustoume moito o Festival de Letras Galegas. É unha pena que non se poidera facer fora, que sempre queda moito máis lucido, pero gustoume moito a implicación de todos os nenos. Gustame moito as actividades que se fan especialmente en infantil na aula de metodoloxías activas. E que planes tes para facer en verán? Pois plans en familia e con amigos, conciertos, algunha viaxe, ler moito e tratar de descansar. Nada máis. Moi ben, mandámoslle un saúdo aos nenos do cole. Por suposto, que pasen moi bo verán. Para vos os de sexto unha aperta enorme, que sempre nos vamos a lembrar de vos. Aparte a vosa titora en 3 aniños e vos lembro así chiquitíns. Bueno, para mí é un grupo especial. Nada, que disfruten e que collan forzas para o seguinte curso. Moitas grazas, Fan. Hola, Laia, que tal estás? Bien. Que o que máis te gustou deste curso? Mis compañeros. Que vas a facer este verán? Ir de campaña. Moi ben, le mandamos un saúdo aos nenos e as nenas de o cole. Sí. Hola, Antón, que tal? Bien. Que vas a facer este verán? Ir a la playa. Que foi que máis che gustou deste curso? Mis amigos. Le mandamos un saúdo aos nenos e as nenas do cole. Hola Minia, que tal estás? Bien. Me alegro. Que foi o que máis che gustou deste curso? Jugar. Que guai. E que vas a facer neste verán? Ir a la pisti. Muy bien. Lle mandamos un saludo aos nenos do cole? Sí.
Bo día, Rubén, que tal estás? Ben, Que foi o que máis che gustou deste curso? jugar con mis amigos, Algo máis? aprender, E que plans tes para facer en verán? ir a la piscina, ir a la playa y quedar con mis amigos. Moi ben, mandamoslle un saúdo aos nenos do cole. Sí. Hola, David. Hola, que tal? Moi ben. Que vas facer este verán? Pois descansar moito, ir moito á praia, a ver se podo facer unha pequena escapada a algún sitio. Moi ben. Que te pareceu este curso? Moi rápido, pasoume moi rápido, pero moi ben. Ahora que xa vos vou conocendo a todos, moito mellor. Mandamos un saúdo a todos os nenos do cole. Home, claro. Bo día, Adrián, que tal estás? Bo día. Que tal estás? Moi ben. Que foi o que máis che gustou deste curso? Os compañeiros e as profes que son moi boas. Que planes tens para facer este verán? Pois ir á piscina e divertirme moito. Moi ben, mandamoslle un saúdo aos nenos do cole. Que os nenos que veñan estudien moito e o pasen xenial. Bo día, Xoel. Bo día, Antón. Que foi o que máis che gustou deste curso? A excursión de fin de curso, aprender cousas, mates e o meu cumpleaños que vai ser mañá. Tes algún plan para verano? Sí. Ir á praia, ir á piscina, xogar torneos e celebrar o meu cumpleaños. Manda un saludo a cámara. Hola, cámara. No. Bo día, Antón. Bo día. Que foi o que máis che gustou deste curso? A excursión de fin de curso. Nada máis. O recreo. Vale. Que tes planeado para este verán? Ir á praia, á piscina e xogar a fútbol. Queres mandar un saludo aos nenos do cole? Sí. Bo día. Bo día, Martín. Que che pareceu este curso? Pois mira, a verdade é que me pareceu unha maravilla. Porque, bueno, o sexto sempre é un curso intenso, pero, bueno, traballar con vos, unha maravilla. Que vas facer no verán? Bueno, pois vou descansar, teño unha viaxe preparada, a ver se non me derrito de calor, coñecer algún sitio novo e, sobre todo, descansar. Queres despedirte? Bueno, a verdade é que non quero despedirme, porque as despedidas non me gustan moito, pero que sí, desexovos que teñades unha aventura no instituto maravillosa e, por suposto, que vos acordedes un pouquiño de min. Moitas grazas, Luchi. A ti, Martín, foi un placer. Bos días, Uxía. Bos días. Que foi o que máis che gustou deste curso? Pois xogar cos meus amigos, estar coa profe Luchi. Que vas facer no verán? Ir á piscina, ir á praia e nada máis. Mándalle un saúdo aos nenos do cole. Bo verán. Bo día, Nizan. Bo día. Que che pareceu este curso? Ben. Tes algún plan para o verán? Ir á playa, á piscina e ir á casa dos meus avós. E tes algunha regata este verán? Bastantes. Queres mandar un mensaxe aos nenos do cole? Hola. Bo día, Candela. Bo día. Que che pareceu este curso? Pois moi bonito. Que vas facer este verán? Pois quedar cos meus amigos, ir á praia e disfrutar na miña casa coa piscina. Mandamos un saúdo aos nenos do cole. Si, os desexo un bo verán e que cando valledes para o instituto que valledes coas pilas cargadas. Hola, bos días, Martín, que tal estás? Moi ben, Adrián. Tes algún plan para facer neste verano? Si, me vou ir de vacacións e vou a ir á praia e á piscina.
Que che pareceu este curso? Moi divertido e moi interesante. E que tal van os partidos de fútbol? Bueno, podían ir mellor, pero... Queres mandar un mensaxe para os alumnos do cole? Sí, os desexo un bon ano e un bo recorrido no cole. Hola, Iker, que tal estás? Ben, Tes algún plan para este verán? sí, ir a playa, ir a Madrid e a Barcelona. Que che pareceu mellor deste curso? Estar con mis compañeros en el patio y ya está. Queres mandar unha mensaxe para os nenos? Algo máis? Sí, que trabajen y que estudien. Algo máis? Bos días, Leandro. Bos días. Que tal este curso? Ben, Que vas facer no verán? vou ir á playa e á piscina e vou a estar cos avós. Agora, mándalle un saludo aos nenos do cole. Que estuden moito e que traballen. Hola, que tal estás, Sara? Moi ben, grazas, Nizan. Que tal o cole este ano? Está moi ben, genial. Que é o que máis che gustou deste ano? O de ir en grupos a buscar, o de a búsqueda do tesoro para salvar Galicia e nada máis. Que vas facer en este verán? Pois vou a ir a Madrid, a ir a un parque de atraccións. Queres mandarlles un saúdo aos nenos do cole? Sí, pois os desexo un feliz día de unas felices vacacións, un feliz curso, espero que os portedes moi ben. ¡Vacaciones!